tal? Señoras e señores, son as 5:20 da tarde que estamos os do Voltas co Prato cociñando como cada tarde en directo na televisión de Galicia. Sabedes que somos o mellor programa da historia desta televisión de cociña en directo. Creo que non houve ningún máis. Entonces, somos nós o mellor programa da historia en directo da cociña da televisión de Galicia. Ningún máis. Somos insuperables. Por eso vos temos que pedir encarecidamente darvos as grazas por seguirnos nas redes sociais, porque xa somos 19.000 platters. Xa somos 19.000. Así que, por favor, seguídenos en @voltas co prato. Aí están case todas as receitas. Xa somos máis xente que o lugar, cousa que nos enche de orgullo e satisfacción. Estamos encantadísimos e encantadísimas. Voulle pedir ao público que berre comigo para chamar aos cociñeiros. Vale, vamos berrar todos á vez. Chamamos aos cociñeiros, vale? Veña, a de tres, vamos a intentar. Desde aquí, señoras e señores, chamamos aos cociñeiros. Veña, Xulio Mato. ¡Wow! Lucía Vázquez. ¡Ostras! ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Vale. Ponte así. Wow. Señoras, señores, benvidos á competición culinario deportiva máis espectacular da televisión. Benvidos ao A Voltas co Prato. Hoxe temos a un capitán por cada equipo. Nesta loita sen cuartel, polo momento vai gañando Xulio Mato con 2 vitorias diante das rapazas. As rapazas veñen de gañar no día de onte. Por eso Lucía Vázquez ten a chapa de ouro. Xa está, podemos parar a música. Home, menos mal. Menos mal. Como me molou esta entrada deportiva. Casi mellor o meu amigo pasteleiro. No, está moi guai, Esta... Madre mía. Dache ganas de... Entrada máis larga. Dios, encantoume, Xulio, como estás? Moi ben. Que vas a estar ben palmaches onte? É que? É que 2-1 de momento. Levas a cabezazos toda a Ainda noite. teño marxe para perder hoxe empatar, fíjate. Levas toda a noite a cabezazos contra o cabeceiro da cama. Porque... No. Sí. No. Vale, Si sabes que a mí me da igual perder, que eu son un gran perdedor, ¿eh? Que tal estás, tío? Moi ben, eu veño a certificar a remontada. Tes que intentar empatar así mañán temos unha finalísima. A finalísima de semana. Vai empezar así o programa. Bueno, igual. veremos. A ver que nos trae, señoras e señores, Berta de Santiso. Ola, eu son Berta de Santiso. Na miña casa acostumbro a facer de comida xarrete de terneira. Preparo un guiso moi sencillo. Zanahoria, cebola, uns guisantes. Por encima boto unhas patacas para terminar ese guiso, a cual me sale bastante rico. Eu gustaríame saber se me poderían enseñar a facer o rabo de terneira, que é algo que me gustaría preparar. Mando e saúdo a todos un biquiño grande. Vale, un aplauso para Berta de Santiso. Sí, pero fíxate como se move, mira. A parte de arriba non se move, a de abaixo, ves? Estás movendo de arriba. Claro. Estás movendo de arriba. Estás pesadísimo dende que fuches e bailamos. É que ahora que sei mover as miñas cadeiras... Que temblen as orquestas este bravo. Exactamente. Xa sabedes que o meu obxectivo despois desto é ir a Panorama, ou a Sí. París, ou ao Combo, sí. Xuli, a ver, que vas facer? Rabo de tenreira. Moi ben, Moi rico. Nin que o programa fose de rabo de tenreira. Pois mira que o caso veño, Perfecto, pois contanos como vai ser. Pois mira, unha receita cordobesa, Cordobés. moi rica, Vale. que é a cuna do guiso de rabo de tenreira, vale? Non sei, dimo ti. Do rabo. Eles... Fan de touro, Fan de non? touro, bueno, Vale. eso de touro despois falamos. Vale. Nada, un guiso moi sinxelo, pero con moita paciencia, porque é un guiso moi largo, o rabo é unha carne que é moi fibrosa, entón levalle moito tempo cociñarse. Ostras, e Entón, tes- allo, porro, cebola, zanahoria, tomate, Allo. un viño generoso, Vale. como toman por E Andalucía. tes que ter ti paciencia. Paciencia, claro. E despois vou dar unha volta, porque mira o que teño aquí. Pan. Entón, que facemos con pan? Non me digas que vas facer un bocata. Un bocata, Home. claro, o que nos sobra, vamos a facer un Vamos. bocata tan rico que vas flipar. Hoxe vai ser o bocata. Eres carpante, eres o señor bocata, Sí, é verdad, sí, O señor. rei do señor. bocadillo, Sí, Xulio señor. Mato. Moi ben, Sí, pois. señor. Mira que contento. Mira, carpante. mira que violín. Que sí. Xulio Mato vai facer o seu rabo de touro, unha receita cordobesa. Lucía Vázquez, victoriosa, triunfal con esa chapa. Pois eu vou facer rabo tamén nun guiso moi clásico, tradicional, riquísimo, que como mellor queda o rabo, pero despois eu vou facer un canelón con ese rabo. Porque claro, o rabo o primeiro día comémolo con patata, con puré, con arroz, pero despois, se sobra, porque estes guisos que levan tanto tempo, e vou facelos en cantidade, eu canelón en vez de bocadillo.
Guiso de rabo, van facer os dous, e despois bocata ou canelón. Son as receitas moi interesantes para ir preparando para mañán e para o venres da festa do queixo. Señoras, señores, cociñamos. Rabo, imos con... Como fía, que como veña, fía. vamos, é que estamos a tope, sí. Oi, la vaca, la vaca, la vaca. Saca a chapa, Saco a chapa. saca, darás. Tengo un imán potente, É verdad. A ver, Quero que me expliques o teu guiso. Por que o teu guiso vai ser mellor que o de Xulio? Que ten o guiso de rabo de tenreira? Que lle pode gustar á xente? a ver, o guiso de rabo de tenreira, ti sabes que o rabo de tenreira é unha carne que hasta fai pouco non tiña moito valor e que de repente agora pusose a tope. Como, Ostras, pasa un pouco como pasaba cas centolas, que che estiraban antes. Exacto, como coas centolas, coas carrilleras, ese tipo de carnes que antes se denostaban un pouco, pero que agora veuse que guisándolas ben, o que pasa que levan tempo. Claro, teñen o seu traballo. Claro. E hai que ter paciencia. E neste Exactamente. programa, a paciencia non é a nosa maior virtude. Polo tempo, porque temos só media hora. Bueno, pero ti sabes facer maxia. Exactamente, exactamente. Tamén lle pode dicir a Entón. xente da casa que nos chame ao 664-4834-19, teléfono a voltas co prato, sabedes como sempre que queremos falar con vos, e ademais repartimos pasta, money, plata, 50 euros dunha vez, 50 outra, así que moi atentos ao voltas co prato da Televisión de Galicia. Mira, vou nos salar un pouquiño. Esto cuidado que se queima, A ver, baixamos. É que lle daches gas. Aí está. Eu xa estou Xa aquí, está. non te preocupes. E agora vamos marcar o rabo. Vale. Eu non o vou enfariñar. Porque enfariñas normalmente. Podes enfariñar todos os guisos cando se marcan, podes enfariñar ou vale. non. Eu, neste caso, prefiro non enfariñalo. Porque, máis, agora co tema das fariñas, vemos que hai moita xente que prefire non tomalas. Mire, xa está derretido casi esta Un esta pouco de manteiga. pimenta. Sí. Perfecto, pois esa manteiga. Deixar aquí isto. Venga, aí se queda. Entón, isto marcámoslo ben marcadiño. Despois, imos retiralo daqui cando este marcadiño e botamos as verduriñas. Mira As verduras valas botar. Que barbaridade donde de verduras, marcats, claro, donde exactamente. marcats para que desglase, che colla o sabor todo, non do rabo e demais. Vale, moi ben. Exacto, para que quede aí o saboriño da carne. Sabes que a carne con oso é a carne que ten máis sabor. Porque cando se despeja do oso é cando mellor sabe, non? E aínda que a carne esta sexa unha carne que, como dicimos, pois ten fibra, cando cociñas unha carne durante 4 horas, que pasa con esa carne? Que queda Moi sabroso. sabrosa e tenriña. Ostras, bichelo partido antes. Claro que vino. Claro, Sabes ti que eu sempre miro. Sí, eres moi futboleiro, Son como a mí. bastante futbolera. Tamén o baloncesto, bueno, pero sí, son Sí, futbolera. pero fútbol sí, non? Sí. É O que- xoga o Celta. É que, xa, que che pareceu o partido antes? Bueno, empezou, era un partido polémico. Era un partido polémico, viña coa previa e... Tiña unha tal. premia quentilla. Sí, estuvo interesante, estuvo interesante. Estivo interesante. Non xo ganado o Madrid, pero estuvo interesante. Sí, bueno, gracias a ese gol de Vinicius. Non vou dicir o que penso de Vinicius porque o mellor non volvo ao programa. Pero xogar xogou ben. Eres desas de amor-odio, non? Con Vinicius, o queres ou o odio. A ver, hai que recoñecer unha cousa... Pero o Unha partidazo, cousa é a nivel profesional. E hoxe, atentos todos e todas ao Celta, Porque ás 9 da noite, Celta Pauk. Que nervios. Está encarrilado. Está encarrilado. Vale, moi ben. Vamos Ostras. alá. Botamos allo Vos sabes porro, que programa cenoria, pemento verde, cebola vermella e tomate. Toma todo para dentro. Todo para dentro. Vaya cea para ver o partido. Ahora aí, damoslle unhas voltiñas. E outra vez o rabo para dentro. Viño tinto, neste caso vou empregar viño tinto e un chorriño de brandy. E 4 horas chup chup. Pois veña, marchamos con Xulio Matos. Xa está feito a primeira parte de Lucía. Venga. Mira, mellor receita do mundo de rabo. Tío, fútbol no biches. No, Tío, fútbol. fiache moi ben aí con Lucía sobre o fútbol, Sí, pero... é que por iso lle preguntei a ela. Claro, o fútbol, xa sabes que eu... Eu sou cociño, día e noite, día e noite, día e noite. E disme que non che fastidiou perder. Veña, home. O que? Non che fastidiar perder o que? onte. O partido? No. Que va, a aquí, mí non me fastidia cociña. perder, hombre. Eu, está aquí, como dixo Anki, gañan os televidentes. Veña, como vas, Bueno, como mira, vas eu o teu teño aquí a guiso? miña bresa. A túa? Guiso con bresa, isto chamase bresa. Este, bresa. Bresa, cañotas, bresa. Bresa, un placer, pero Vale. que tes de especial, Bresa? Mira, unha cebola morada, vale? Vale.
4 dentes de allo. Bueno, en realidad 3, porque un caeume tiene unha basura. Vale? 2 cenorias e un allo porro. Entón, temos aí, chup, chup, chup. Eu, a diferencia de Lucía, sí que pasei por fariña ao rabo, pero ten que estar moi importante que este sempre ben sacudido, vale? Que non teña Para que non faga tropezón. A ver como está isto. No. Sí, xa quero empezar. Claro, cando eu boto un ovo, hai problemas. Como? Cando eu boto un ovo e disme, non está o aceite, pero ti podes botar o que che dé a Pero que non gana. ves que está empezando a ferver. Así está o Vamos a aceite botar do ovo. máis despaciño, mira, vamos a botar. Mira, ves como xa empeza. Mira, aquí vamos a botar, mentre se nos vai dourando isto, vamos a dourar polos dous lados. Bueno, en realidad, polos 4 lados. Polos 4, claro. Vale. E vamos a botar aquí un par de tomates. Aquí? Sí. Mira, cando eu empecé a cociñar... Uf, pues espera. Oh, caramba. Cando eu empecé a cociñar, na época de Cánovas e Sagasta, daquelas, non? Non había vitros. Na Segunda República. Non había inducción. No, de verdad. Inda Colón non descubría a América. Xa está o chiste. Perdón. Inda non estaban as covas de Altamira. Abertas ao público, non. Bueno, o tema. Eu pedía yo carniceiro pos chuleteros, solomillos, tal, que, e sempre me viña de regaliño unha bolsiña cun par de rabos ou 3. Porque non se... Non mo cobraban, nin isto nin as faceiras. Non tiñan valor. No, a xente estaba moi... Toma. No, tiña moito tal o de... Algo de tenreira e algo de... O de toro, por suposto, que agora vamos a falar do toro. Tamén a xente... No, pero sabes por qué? Porque o de vaca era, eso, pues carne de terceira, carne de cuarta, carne eran como terceira categoría. Eran restos, sabes por qué? Porque é algo moi laborioso, moitas horas de cocción. Entón, e agora, puxo de moda, hoxe estaba a 16 pavazos o kilo. E a ti rejalaban. Que a mitad é hueso. E a él rejalaban. Hai 25, 30 anos, É super rico, o sea, Pero está boa, Tamén é a carne, é unha carne espectacular. E ti cando che regalaban, ti cociñábala pa ti ou pa xente? No, pa xente. Vale. Hombre, claro, sí. Vale. Sí, pero facía unhas fabas con rabo, facía... Que rico. Me cago, moi rico. Vamos chamar a nosa convidada para que vaya vendo o lindo os sabores do Voltas co Prato. Recibimos con un aplauso a Berta de Santís. Un aplauso para ela. Hola, Berta, que tal? Arrímate, por favor, aquí a don Xulio Mato. Hola, Berta, benvida. Como estás? Maravilla. Maravilla, Maravilla. A ver, A voltas co rabo. A voltas co rabo, tal cual. Moi bien. O día... que antes de nada tencho que preguntar se é unha peza da carne que che gusta ou... Porque hai xente que a mira así como un pouco como... Ti dixetes que querías aprender, non dixetes que che gustara ou non. Claro, eu contoche. Sí, contame. É algo que se mo preparan gustanme, o sea, que eu teño comido. Xa. Pero é algo que non preparo. Bueno, por iso queres aprender. Por eso quero aprender. Vouche facer un bocadillo, Berta. Co Se rabo, me dis pa merenda, claro. Sí, o sea, nin Pa osos, nin cartílagos, aquí non vai haber nada. Mira, aquí teño o rabo xa doradiño. Xa está doradiño. E aquí unha bresa de verduras, que Cañeta non sabía que isto se chamaba bresa de verduras, pero bueno. No. Así un picadillo, un pochado de verduras e unha bresa. Vale, entonces, por que non dis un pochado? Pois porque hai que ir aprendendo, divulgador de pacotilla. Xa, pero a mí interésame que se entere a xente, non que me entere eu. Pero a xente, a mitad da xente xa sabe, mira, entón agora que facemos este rabo, pum, pa aquí. E así tamén vamos librando un lume. Isto podémoslo facer, como facemos sempre, marcando primeiro a carne aquí e despois botando a verdura. Pero como ten fariña, a mí gustame máis este aceite despois colalo e telo limpo. Vale. Que tal, Uli, Berta? Moi ben. Ben. Pues ainda vai ulir mellor, xa verás. Xa verás agora como vai ulir. Ostras, sí que Ahora te ule, poño isto que xa non sei onde vou poñer. Ahora xa liaches. Vou poñer aquí. Que Está moi quente. Está moi quente. Espera. Que simplemente, mira. Córdoba. Lejana y sola. Non sei como é. Un vaso de viño blanco e un chorrete de generoso. Vale, isto é o toque que llevamos para que... Isto é Andalucía pura e dura. Estás concentrando aí en Andalucía. E agora vamos deixar que reduza un poquinho de alcohol, vamos cubrir con caldo e 4 horiñas tamén. Chup. 4 horas. Isto aquí que parece que estou nunha festa. 4 horas. 4 horiñas. Santa paciencia contigo. Santa paciencia, sí, para que témonos contigo. Exactamente. E a xente esta que todos os días se contas o mismo chiste. Veña, vamos deixar aquí a Xuli Mato que siga co seu e imos con Lucía. Veña, por favor, arrímate aí a Lucía, aquí deste lado. Hola, Berta. Hola, Lucía. Mira, aquí Cañota xa fixo a súa magia, xa pasaron 4 horas. Tachán. Espera, outra vez. Pasaron E aquí 4 está. horas. O resultado de despois de 4 horas do rabo
con sofrito de verduriñas e, neste caso, viño tinto e un poquinho de brandy. Fixémolo. Que tal o liso? Mira. Buah, que ahora xa ulea que leva Mira aí... que salsiña, ule ben. Ulea que leva Ahora. concentrando sabores moito tempo. Ora mira que imos facer, imos. Sí. Apartar de aquí a carne. Wow. E imos colar esa salsiña e reducila. Vale. E esta carne vou na sacar do oso. Entón, Lucía, para que se entere a xente na casa, Lucía agora o que vai facer vai ser... Imaginade que lle sobra carne. Ui, sobroume carne de rabo de tenreira, pois vai facer uns canelós. Non? Exactamente. É a idea. A parte do guiso, claro. Claro, porque ti agora o primeiro día pois podes poñer esta carne, faz carne para moita xente, pois a carne cunha pataca, cun arroz, cunha pasta, co que queiras, e co que che queda, por non repetir, por variar, por aproveitalo e alargalo un pouquiño máis. Pero había necesidade de comprar tanto rabo? Bueno, xa está. Ah, que é A moitísimo, ver, o rabo vendeche o rabo completo, e Enteiro. o tamaño que teña o rabo é o rabo que Má tes. enorme, Pero será por puntas ou que? Eu que sei. Nunca Comer comprei rabo. 4 ou 5 personas, se come un pouco... Se faz canelóns coa ole, danche pa máis. Aquí estou Pois hai moitas plantexando... cousas que traen rabo. Sí, no, Aquí sí, estou pero... plantexando unha bechamel, pero non vai ser unha bechamel calquera. Hoxe vou variar un pouquiño, vou facer unha salsa aurora. E? Que é unha bechamel con salsa de tomate. Aurora. Pero por que se chama Aurora? Porque é o nome clásico que ten esta salsa, non lle puxen eu. Dixo unha directora, Aurora como a princesa. Que princesa se chama Aurora? A de princesa Disney. Aurora. A de Disney, Cal de cañotas. Disney se chama Aurora? Ti non tiveche infancia? Ah, da Bela Durminte, non sabía. Eu tampouco. É Aurora. Confieso. Aurora. Sí. Mira que coloriño máis bonito. Era pulpeira. Era pulpeira. Por pulpería Aurora. Aurora do Carballiño. Bueno, Onde aprendeu os Berta, chistes estes non? Berta, vouche pedir que me digas se hai algunha que así a priori, vendo agora que che chiste máis, para levar para Santiso, para esa fermosa terra. Ou prefires ir pensar? E dasme un momento para poder pensar e seguir este proceso a ver como acaba. Tes 20 minutos. 20 minutos. Vale. Sí? É que Pois veña. isto está... A cadeira de pensar, a zona de sufridores. Pasa por ali, por favor. Un aplauso para Berta que está con nosco na Volta Escoprate, Televisión de Galicia. Ben de Santiso. Bueno, xa dicía Xulio, tradicionalmente a carne de rabo clasifícase como terceira categoría, pero agora mesmo sabemos que queda de primeira se a tratamos como debe ser. Eche así. Estes guisos son os favoritos de moitos larpeiros e pouco piden de nós. Simplemente hai que lle aplicar unha cocción lenta de 4 ou 5 horas e teremos unha carne deliciosa, tenra e melosa como poucos. E sí, a súa salsa é un regalo dos deuses, así que poñede pan abondo na mesa para mollar despois de cada bocado. Xa logo, se estades creativos, podes darlle unha volta e facer uns canelóns como os que propón Lucía ou montar un bocato ao xeito de Xulio. Queremos advertir que calquera das dúas opcións é para morrer, e non volver dai abaixo. Contádenos cales son as vossas sensacións en @voltascoprato e lembrade que temos un sorteo activo, unha folla de bacallao. Seguídenos, Porque hai moita xente participando, de verdade, isto non é broma. Hai moita xente participando no sorteo, creo que é o sorteo máis multitudinario da historia da Volta Escoprado. Tamén é o premio máis caro. Xulio, é verdade. Bueno, a cesta de Nadal tamén foi cara, É verdade. A cesta de Nadal É tamén verdade. foi cara. É verdade. Foi cara a cesta de Nadal, é sí. Pero, participade, por favor. Mira, xa tiño o plato case listo, xa baixou a salsa. Por que me miras e te ris? Porque, xa verás, baixou a salsa e baixou a pota, que é máis pequena que a outra. O sea, Entón, mira, xa temos aí, tachan, 4 niñas, outras 4 horas Estaba pensando pasaron. agora, digo, esta pota é máis pequena. Bueno, non pasa nada, a xente xa Vale. sabe que somos uns tramposos. Sí, xa o temos aí, mira, ahora xa vamos sacar tamén dai, pero primeiro vou facer a base do meu bocadillo que é, mira, 4 dentes de allo, un poquinho de aceite e voulle botar uns trozos de tomate para cociñalos, para ter unha salsa grosera así de tomate, vale? Pero que para facer na tichola? Sí, claro. vale. Home, claro. Vale. Entón, simplemente eso, 4 dentes de allo, un par de tomates, vámonos botar aí. Así. No, así. Que se me queman os allos, cañatas. Así. Ai, Marcos Pereiro, a ver se ti fas algo bo de nós. Que tal? Boa tarde, Moi compañeiro. boa tarde, como estades? A Borbexo aí cociñando. Nada, nuns minutiños estaremos aquí no Quen anda aí falando de temas que nos preocupan e moito, porque ven isto.
unha alerta de po. A Xunta activou un protocolo porque achégase por aquí polo mapa, aí hai unha parte que é Galicia e por aí sei que vai chegar un montón de po que ven do Sáhara. Tenemos expertos que nos contarán se hai que alarmarse ou non. E depois tamén falaremos de moitas cousas, pero entre elas unha que me chamou a atención que, bueno, vos facédolo todas as tardes aí na Voltas co Prato, que é cociñar en compañía. E houve un estudo que di, houve unha universidade que estivo moito tempo investigando, que di que cociñar en compañía e comer en compañía aumenta a felicidade. Non é que aumente, que a triplica. Así que temas tan interesantes como estes son os que trataremos hoxe aquí no Quen anda aí, dentro duns minutiños. E vos seguide cociñando, Xulio, móvete un pouco, que te vexo aí que non Triple chegas. felicidad. Temos moito... Triple. Afojamos en felicidade aquí, gracias, Marcos. Afojamos en felicidade. Xa está. Xa está. Escoita. Era moito. Mira, estamos co allo case queimado. Agora vais a culpa... No, botalle a culpa a Marcos. No, mira. Botalle a culpa a Marcos, non me digas a mí... No, está o allo doradiño e o tomate. Eso vamos a deixar aí, que salte a fogo bravo, eh? Vale. Se a darlle caña para arriba, non? Caña para arriba. Mira a ver se está a tope. Non, está no 8, ponlo no 9. Queres que o poña a tope? Sí. Veña, que vamos a ir abrindo xa o noso bocata. De onde dicías que era o teu guiso? O meu guiso cordobés. Pois pregunta de concurso para a xente que está na casa. De onde é típico o guiso que está facendo Xulio Mato? De Córdoba. No, de aquí. Como se chama? De Córdoba. No, cordobés. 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 664-4834-9. Chamádenos ao Voltas co Prato. Se sodes de Córdoba, estades vendo a Voltas co Prato, que sabemos que hai moita xente en Andalucía que nos ve. Moito galego que anda por alá. Hombre. Chamádenos porque queremos darvos 50 euriños. De onde é o guiso de Xulio Mato? 50 eurazos. De Córdoba. Bueno, mira. Esto vale deixar. Xa empezas, pero veña, que se nos faga aí. Se non, me pilla o toro. Vale, pois mira, o touro. O touro. Veña, marcha con Lucía. Vou abrir o pan, pero bueno. Di abre o pan. Esto non é broma, Esta bechamel quedou... Podo probar esta bechamel? Prova. A salsa Aurora, que é como unha bechamel. Tes algo para probar? Sí, espera, que che paso un auga a esta culler que Sí, está home, de sacar a... eso. A máis manchada que teñas, dame a min. A ver, está de sacar o rabo da tarteira, limpiña, ahora Ostras, é está. que... No, teño curiosidade porque nunca probei unha bechamel Así de disme tomate. como vai de sal, porque... Vale. Tomate, unha salsa Aurora. Moi ben, Xulio. Ai, podes botar sal, Sí, está sosiña. Está máis sosa que ti. Está sosisma, Mima. Que faltón, non é que non é faltón, No, É un escoita. faltón. Está faltón. Non é que este sosa. Chupou máis sal do meu corpo a min. Da pouca que tiña. O que tes pouco é sangre. Mima. Onde vai a pimienta? Tes un poquinho de pimienta? Deixasme a pimienta, Lucía. Toma. Gracias. Repíteme, por favor, que é o que levaba. O ben unha bechamel, non? Que despois incorporas un pouco de... Leva, como sempre, manteiga, Manteiga. a fariña, refogamos ben hasta que faga así que ferva, chup. Despois incorporamos o leite e despois, cando teñamos a bechamel xa no punto máis ou menos que nos gusta, incorporamos a salsa de tomate. Vale, xa está. Eso é unha salsa Aurora, é unha bechamel con tomate, nada máis, non? Exactamente. Podíanlle chamar Igual está laboratorio. bechamel con tomate, pero chamaronlle salsa Aurora. Claro. E así. Pero eso non lo decidimos nós. Non é cousa nosa. Sabiña sí. A ver, vou probar Entón, isto porque Proba o ti, tamén está soso. Ayose. Que pasa? E agora, ela está facendo aí, vedes que anda aí, anda aí coa salsa, mas ten aí un pouco desmenuzada a carne do rabo, porque vai facer uns canelós. Efectivamente. Entón, estou desmenuzando a carne do rabo. Sí. Teño por aquí unhas placas de lasaña. Son das... Mira como repasamos, Isto sale todo, Moi ben, Ningún can fai eso, No. Bueno, É verdad. o can acaba co oso tamén, pero... Limpou no que ningún can. Entón, vamos ver como facemos isto. Teño por aquí Non sabe nin como vai facer. Que pasta utilizas? pasta de canelóns ou de lasaña. Pero da fresca ou da que hidrataches É ti? precocida. Ah, é precocida. Hidrátase 20 minutiños Claro. en auga e andando. E andando. Vale. Entón, Pois entón, agora, paso número 1, como estades vendo, picar moi ben a carne do rabo, porque claro, botalo dentro, ten que ir ben picadiña. aquí, caso é así, Guau, guau. metémoslle así. Guau, isto ten unha pintaza. así. E a ver se non son moi zoufas e damos unha voltiña así. Olo! Non se che vai cerrar.
Non se che vai cerrar. Se vai cerrar porque puxen yo unha gotiña de aceite de oliva para que non se me pegaran as placas entre sí e claro, ahora non pegan. Entre sí. É que non se pode ter todo. A ver, os canelós é unha receita típica de aproveitamento, Pero non temas que despois cando cha emplate no plato ha de quedar Ben, polo menos disimulado. digo que os canelós son típicos de aproveitamento, non? Home, sí. Cando che sobra calcara cousa, pan, canelón. Además, podelos facer de calcara cousa. Calquera guiso que che guste, Calcara guiso que che gusta. Non Canelón. pegan. aí vai. Non pega, pero ahora, cando traslademos, facemos... E se sobra peixe, tamén se poden facer canelóns de peixe. Home, claro. Sí, Por claro. exemplo, de atún e así, ou de... Elo, ti nunca fixeches lasaña ou canelóns de atún? Sí, pero... A ver, vamos a ver. Que non importa o que eu fixera ou Bueno, ti deixara non de o facer. farías, pero non cho fixo tío a tía. Non importa o que eu fixera ou deixara de facer. Aquí o que importa é dicirlle á xente: ai, sí, pódese facer tamén con peixe, sabes? Con verduras. Pero xa o sabe, pensas que a xente cociña tan pouquiño como a ti, ó. A ver, ó. Vou con Xulio repartir cartos. Vai, vai, vai. Imos a un sitio chulísimo. Dígame. A San Cosme de Barreiros. Anda. Manuel, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Hola, Como Manuel. estás? Ben, A ver, que tal está o tempo por aí? Porque aí depende un Pois- pouco de como estea a nube. está bo día, está cantando o sol. Pódese vir á playa. Oh, que bonito, Ah, claro. Barreiros. Esa zona toda mariña a mí é que me encanta, volveme tolo, gústame moito, moito, moito. Sí. A canto Sí, está? sí. Están os pisos moi caros, eu? Hai de todo. Cantas habitacións? Non, é que creo que están subindo de precio, verdad, Manuel? Ai, as habitacións están caras, en Foz, en Barreiros e por aí. Non, en Foz xa sí que están caras. En Foz estánse tirando da moto, sí, estánse subindo a moto. Bueno, veña. Porque teñen un sitiazo. É verdad? Sí. Por 50 eurillos quero que me digas de onde é típica a receita ou guiso que está facendo Xulio Mato. De Córdoba. Moi ben, un aplauso para Manuel de Barreiros que leva os 50 euros da volta co prato. Moi ben. Ben, Manuel, pois un bico moi grande. Antes de marchar, dime se és máis de canelón ou de bocata. Son máis de bocata. Moi bien, moi bien. 50 euros le bache. Vale. Tes pinta de traballador, verdad, Manuel? De persoa que leva a bocata ao traballo. Estou jubilado. Vaxa, Claro, ves. pois tes pinta de xubilao, Cañotas tamén. Ai, Está bueno. jubilado en vida, laboral. Sí, sí. Home, pois de morto non vale para nada. Non sei que dixo, pero pareceume ben. Vale, Manuel, un bico grande, gracias por chamar. Ai, Hasta logo, chao, parabéns por Chao. 50 euros, chao. Chao. Bueno, a ver, que vas facer cañotas, con bocata? Fai de bocata mira. unha vez que eu quero ver o bocata. Xa vou, mira, teño xa fritado o tomate. Pero, fritado Mira como o tomate. secou, xa temos. Aquí a carne de rabo desguasada tamén. Ahora vamos a meter aí, así, a peito aberto. Vale, pero non me salpiques a min, meu Pois non guapo. te rimes, isto é como na Lidia. Se te rimas, levas. Vale? Receita tamén podría ser de aproveitamento esta. Tamén de aproveitamento. Claro, isto é co que sobra. No caso é que sobre. Entón, mira. Mira o bocata que lle fixen. Botalle Abrimos o pan, queixo de arzúa. Quitei a tapiña esta que ten aquí, que Sí. onde se abre para que abra o pan. Leva o corte. Quitei o miolo tamén e agora vamos a empezar a rellenar. Primeiro co tomate. Tengo que empezar a rellenar porque teño que queimar o queixo aínda. Mira. Mira que maravilla, Guau. Como me gustan os bocadillos. Madre del cielo, Está moi chulo, Vale, isto xa o temos. E agora vamos a poñerlle, con isto que xa temos o queixiño atemperado, na base. Guau. O queixo, tarzúa, Ai, Dios mío. e agora vámoslo cubrir, que agora co calor que ten abaixo o tomate e este do rabo que llevamos poñer Vai no por riba, derreter todo. vaino temperar. Que o queixo de tarzúa, ti xa sabes que ten que estar na nevera, pero é moi rico atemperado. Tome mareando. E agora vamos a poñer un San Simón por riba que vamos sopletear. E se me dá tempo fago unha salsa. E se Xulio, non, estou mareando, vou marchar con Berta porque me está dando un vaído, mirando para ti. Oh. Ai, Berta, Que boa impresión me está dando, Que boa impresión me está dando. Calquera das dúas receitas me están dando boa impresión. ¿Me lo dices o me lo Ai, cuentas? conto chu porque és tía que ten que escoller. Buah. É que me está dando unha impresión ese bocadillo... Mira como lle está prendendo o lume Xulio. Gas. Aí, dalle, Xulio, dalle, sin medo. Oh, mira como arde, que gusto dá. Velo. Bueno,
lembrar a xente da casa son guisos que nos sobra, o que nos sobrou do guiso, non? Eles fixeron uns guisos de rabo de tenreira e sobroullos para facer un canelón e un bocata. Agora está nas túas maus, no teu padal, darlle a vitoria a Xulio ou a Lucía. Andaremos e veremos. Probaremos. Vámonos ver, veña, vamos con Lucía. Arranca para lá, vamos. Dámoslle un aplauso que está con nós, veña. Alá con Lucía. Vamos a hablar. Canelóns con salsa Aurora. A princesa Disney, Seika, da Bela Durmiente. Eu non sabía. Oh, que rico, que bonito. Además, que bonito, coa cor laranxa máis a cor marrón e ainda por riba queixo. Isto gustalle aos nenos, aos maiores. Oh. Eu creo que Xulio vai no ter moi complicado. Bueno, xa veremos. Creo que vai ter moi complicado con ese materia. Nevarada de queixo, Espera que apago aí. Nevarada de queixo. E agora non vai gratinar, pero Vale fundir tamén. vamos a fundir. Mientras tanto, pregunta de concurso para a xente da casa. Que fai Lucía co seu rabo de tenreira? Canelóns. Canelón. Lucía fai un canelón. Vale, bueno, fixo mal, fixo 5, pero Lucía fai canelón. 664 4834 19. Chamade, porque repartimos cartiños e ademais estades vendo esta maravilla total e absoluta de Lucía Vázquez, Guau, Lu, que pasada. Voulle pedir ao público da Volta Escoprato que che dé un maravilloso aplauso. Lucía Vázquez, artista fenómena, cociñeira e futboleira. Bueno, deportista. Gostei moito de deporte, a Lucía. Vamos con Xulio, veña. Bueno, pois eu A ver. doume tempo de facer a arma secreta. Fixen unha salsiña César, vale? Que outro día desarrollámola con máis tempo, vale? Que é unha maionesa que leva anchoa, leva allo. Ah, que a veces fala con piparra, botarlle ás veces piparra, é cousa Efectivamente. miña. Bueno, aquí temos o bocata, vale? O bocata vámoslo sacar daqui para poñer aí. Eso tiran a cabeza e quedas inconsciente. Que va, mira que pintaza É que tes unha... ten este tes que bocata, ter unha bocaza. Vese aí? Mira que pintaza ten. Esto, mira, queixo, tomate, rabo, unha maravilla. Unha maravilla. Vou cortar un anaquiño para que podas probar. Xa te vou deixar aí a ti. E agora vamos poñer aquí estes dous. Gusta a mayonesa? Isto sí que é idea de merenda. Gusta a mayonesa? Sí. Sí? Gústame todo. Vamos a poñer unha pouquinha, non? Isto sí que é idea de boa merenda para hoxe, Ah, que sí. Para hoxe. Atención, os supermercados todos atentos con todos estes ingredientes que se van a agotar, Mira que Berta, algo que dicir antes de maravilla de probar. bocata. Non sei que che vou dicir porque estou señor bocata, anonadada. Estás anonadada. Este é de tratar de usted. Non sei, eu este bocadillo... Vamos tratar de vostede o bocata, vamos tratar de vostede a Xulio Mato. Un aplauso tamén para él, como non, merece. Artista. E vamos a probar, Berta. Por aí. Ali? Pasa para aí adiante, sí. No cabeceiro da mesa, aí. A dereita, no cabeceiro, aí. Como se foras a que preside. A que preside, sabes? Atención, porque agora ven o ollo a piollo. Revalidará Lucía a vitoria das rapazas? Non pode ser así. Ou Xulio Mato pechará unha semana casi máxica, Quédanos o día de Bueno, mañá. queda mañá para Queda o pechar. día de mañá, pero bueno, sería a terceira vitoria da semana. Buah. Así que cando queiras, Berta, vai probando esas dúas maravillas Están moi gastronómicas. bonitos, Están moi bonitos os de Lucía, Moi bonitos. Moi bonitos. Imos ir a Redondela, mentras tanto. Este cara. Rubén, que tal? Boa tarde. Que tal? Boa tarde. Como estás? Aquí estamos, mirándovos. Ai, como vai o choco de Redondela? O choco de Redondela vai ben, moi ben. Bueno, que está en preferente, non? Preferente sur. Está... Sí. Preferente grupo 2. Pensei que falabas do peixe. Non, falamos de fútbol. Eu tamén. Falamos de fútbol, chamase Choco. O de Redondela, xa. o Club Deportivo Choco. Sí. Tampouco rompestes a Club cabeza con Deportivo nome. Choco, sí. No, a ver, además é un equipo histórico da terceira galega, o sea, estuvo un montón de anos na terceira galega. Veña, Rubén, por 50 euros. Que fai Lucía co guiso de rabo? Canelóns. Moi ben, un aplauso para Rubén, que leva os 50 eurillos da Volta Escoprato. Bueno, boas tardes. Pois, boas tardes para ti tamén, e a ver o fútbol o fin de semana, estás que ver o Choco. Ni máis ni menos. Veña, un bico grande, gracias por chamar. Un abrazo, un abrazo. Chao, chao. Chegou o momento... Ah,
Gracias por la chapa. Fundamental. Moi ben, fundamental a chapa, porque pensa que vai ganar. Veremos. a ver. No. É que se non despois non atopamos. Berta de Santiso, despois de probar as dúas receitas, tes o poder de entregar, de outorgar a chapa do A Voltas co Prato. Quen vai gañar o A Voltas co Prato o día de hoxe? Pois aquí, Aquí. entre a espada e a parede, Ostras, estás fastidiado, un pouco apertada, Pero, a miña votación vai ostras, que nervios. pa Xulio. Para Xulio Mato, mira. Parabéns. Xulio con os bocatas é tremendo, Da igual o que faz, se fai un bocata araña. Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, queden no Quen anda aí na Galega. Vémonos mañán con máis recetas, como sempre, na Voltas co Prato Televisión de Galicia. Chao. ¡Mua! Vamos ahí. Todos. Eso. Usted también sacó del rabo. Vamos ahí.